xentiña, que xa temos nova tempada de maniotas, Bueno, a ver, reportaxes sorpresas. Temos novo reporteiro. A ver como lle foi a Erika, aí que sei que foi ao tiro con arco, non sei a puntería que tería. Eu viñenme ao CrossFit, que gustame. Para desmitificar un pouquiño eso de que vai calquera ao CrossFit ou pode ir todo o mundo. Cristina, onde foi? A botarse a un chapuzón, a cuallín, patas para arriba, patas para baixo. Isto promete, vai a menú. Ai, xa estou vendo, xa me está caendo a baba e todo. Ai, espérate, estes aparellos estáseme escurrindo o co. Ola xente, estou aquí hoxe no Centro de Tiro Olímpico Eiroas e veño botar uns tiros aquí a que me fagan un reto. Que tal, Antonio? Moi ben. Tes un rival así a miña altura? Podemos encontrar algo para ti. A ver. Sí. Que che parece aquí tirar con Alex? Alex, animaste a tirar co Eric? Sí? Vale. Non sei eu, Hai trampa aquí, eu creo. No, trampa non hai. Bueno, será, a ver que tal, Alex, a ver. Solo é campeón gallego. Desayunar como unha campeona. Ademais, temos equipo novo, empezamos nova temporada e achegueime ata aquí, ata o ximnasio Golfiños, no que vou probar a miña primeira clase grupal. Podedesvos imaginar de que vai ser? Perdón, tiña que seguir para dentro, verdad? Vide comigo, que vos vou ensinar. Nunha clase, son a nova compi, eu chamome Cris. Por que vos poñedes aquí diante? Sodes as alumnas máis aventaxadas? A mí me gusta ver como lo haces. Que é o que máis te gusta do aquallín? El agua. El agua? Por exemplo... Ah, claro, hai que gañar puntos. É o que máis nos gusta, Delmi. Venga, comporta, moi ben, movendo a auga. Veñame pa esta banda, pa banda dos chicos. Poñedesvos xuntos por algo, temos o rincón das mulleres e o rincón dos homes. Mira, eu cando cheguei aquí o primeiro día, resulta que collei e xerme, ver onde está aquel home, porque ele é máis vello que a mí, máis veterano. E xerme, ver onde está aquel home, pasa para ali. Entonces nada, colliches, puxeches aquí. Hombre, eu non me mandaron. E desde entonces xa sitio asignado. Home, como para levarlle a contraria a todas estas mulleres. E que tal? Como se sinte esto do aquallín? Moi ben, é unha experiencia bonita, gustoume. E agora, desde que te jubilas, pues tens que buscar unha forma de fazer exercicio. Entonces, a muller viña xa está ali, que viña xa a aquallín. Ah, estades separados. Esta muller. Eu teño unha dúbida, así con todos estes temazos e con todo isto que vos pon a profe, unha copa, que tal? Como nos viña? Ai, un licorciño a hora de mañá, moi ben, unha ¿Verdad? galletilla. E que pensas que son as vantaxes ou os beneficios que ten isto do aquallín? Pois creo que moitos. Empezando pola coordinación, que ben non saben todas que cando empezaron coordinación cero e agora están de maravilla. Hai moitos exercicios que fora da auga non nos dan feito e aquí fanos perfectamente, que non hai ningún tipo de lesión dentro da auga porque a auga sempre te sujeta. Entonces que podes adaptar ademais a todo tipo de personas. Saben no ben que cando ven algunha con algún tipo de problema, eu sempre lle digo, pois fai isto, se non poden facer eso, pois cambiamos de ejercicio, que é moi adaptable. Ao final esta hora dá pa moito, El agua está calentita. Sí, eso é verdad, é algo que hai que dicir, que eu tiña medo no momento de entrar, pero que va, para nada, Venga, un ejercicio fácil, arriba. A ver, este é moi fácil, ves? Este vai me salir ben. Podría ser así toda hora. Vamos a salpicar un pouco a Cris. Bravo, Elena. Acordádesvos. Venga aí, venga. Vamos aí. Muy bien. Mira, aquí ven contra mí. Xentiña de maniotas, eu hoxe non vou facer deporte, eu hoxe viñen ao taller aquí no box de CrossFit. Realmente o CrossFit pode facer calquera ou é só para uns cuantos? Mi madriña, Iván, creo que nos van facer traballar. Darán comido todo o que lle puxeches no menú, Cristian? Yo creo que sí, están preparados. Mira, nos quixemos un pouquiño aquí en o que, maniotas, desmitificar isto de que o CrossFit só poden facer uns cuantos.
se desmitifica en el segundo uno, basándonos en que tenemos gente de 3 años a gente de 70 y algo, aunque en forma sea lo mismo, en intensidad van a variar, en cargas van a variar, todo es adaptable, no hay nada obligatorio ni nada forzado. Tú a lo mejor no puedes hacer una sentadilla y tienes que tener otro tipo de trabajo y vas a tener tu mismo estímulo que tu compañero de al lado haciendo una sentadilla. Que andades a facer, por favor? Bueno, andamos na procura de saúde. A cal vai ser a poboación? Marbella, en Galicia. A crossfiteira, está claro. Casi non dá respirado. Respira, Carlos, respira. Mira o Rogelio como apreta o cu. Este que vedes ao fondo, que anda pedaleando, é un dos mellores urólogos de Ourense. Rogelio, eso de chocarlle aí ás 5... Es como sigue tú, que yo ya estoy hasta los collos. La falta de voluntad que tengo para hacerlo yo solo, aquí me ayuda un montón para estar con más gente. El ejercicio viene bien para todo. Sí, papito ahí también. Sí que viene para ti también, hombre, para todo. Frotádevos antes de entrenar ou frotádevos despois? Antes, durante, despois, aquí é todo frotar. Porque cantas horas lle damos aquí? 2, 3, depende. Moitas delas veces son falando, Tamén é verdade, pero é importante, hai unha Tamén, musculatura facial aquí. Tamén é moi adaptable, se o podo facer eu, podo facer calquera. Neso estades moi presentes vos tamén, moi pendentes de como a xente coloca o corpo, como fai o exercicio. Sí, claro, pues nuestra filosofía es esa, hacer las cosas bien. Tú ya sabes que al final soy un poco sargento y con la gente que trabaja aquí también soy sargento para que eso se cumpla. Creo que tenemos una responsabilidad muy grande teniendo la salud de la gente en nuestras manos. El menú que tenemos hoy, 120 pesos muertos con dumbbell, 100 balones muro sincro en pareja, 80 dumbbell snatch, 60 sit-up, 40 push press. ¿Por qué nunca nos enteramos de esas? Un C2 tienes que tener para venir aquí. Esto es para haber comido ayer mucho y hoy haber tenido a tope. Ese é o resumen, verdad? Para cando foi yoga? Para ir calmando un pouco. Yoga ya tenemos. Pero e folle yoga xunto. Vamos adaptando, vamos poco a poco. Ai, a ver aí quen repite. Estou afogada. Queres subir? Que tal co equipo? Rosmader vos moito, hai equipo? Non, está ben, son xeitosos. Parecer la Beyoncé, melena al viento. Sí, no ves, pero sempre estupendo. Canto tempo levas ti xa no CrossFit? 10 anos. Casi, por aí. Sí, por aí. Así temos o cu que temos. Cantos burpees nos fan pagar se chegamos tarde? El minuto que llegues tarde, pues 5 burpees a mayores. Cantos chegastes a facer por chegar tarde? Por chegar tarde nunca, pero por deixar material sin recoller 97. Ah, entón eso é verdade. Castigan muchísimo, son malísimos. Vieja escuela, non son de refuerzo positivo. Eu cheguei a facer 100. Dixeronme, por que vas á clase? Digo, porque veño igual. Ay. Con boa postura, postura sana sempre. Pero rompen, que pesa muchísimo. Pero eres o mecánico deste taller. Bueno, casi. Pero rompense moitos ou... Chégalle ben. Pero non sabía este secreto, que papi Home, claro. é o que arregla o material. Non é só eso, son as averías de agua tamén. Isto de que poñedes unhas insignias na mochila existe, verdad? Está muy militarizado el tema de los parches y demás. Facemos intercambio de pegatinas. Hai unha frase que tú dices moito cando remato o exercicio que é chollo feito. Chollo feito. Eu vouche dar esta de moito conto, que che parte que é o que perfecto, va para aí para nuestro muro de las pegatinas. Dar máis chaves ahora onde estás as rodas escondidas, esas que carrexan os do CrossFit. Buscadlas porque non están. Xa estou para ir a surcolladas. Va a empezar un contador de 10 segundos hacia atrás. É o tempo que temos para ir á línea de tiro e prepararnos. Que significa prepararnos? Colocar o arco, colocar unha flecha, colocala no arco. Eso que me levou medio minuto antes. Sí, vas ter 10 segundos. A partir de aí vai empezar unha conta atrás de 90 segundos, que é o tempo reglamentario. Vamos a colocar xa adiante. Maravilla. O arco como traemos? Ao mesmo tempo todo. Sí. Ai, vai me poñer moi nervioso esto. Sí. Amarillo, 10-9. Rojo, 8-7. Azul, 5-6. El negro no lo digo, el negro y el blanco no os lo digo. O gris de afuera, pues vamos a deixalo en volver otro día e seguir intentando. Preparado? No. Pórtate ben. Eso pollo. Ai, que podemos. Alex, espera, Alex. Relajadísimo. Vivimos para esto, nacimos para esto, vamos.
Non me levanto, non me levanto. Ai, ai, ai. Sí, sí, sí. Ai, ai. Meu. Maravilla, la cinta esto. A ver, tiene 20 segundos para apuntar. Increíble. Hasta medio son hermillas, ¿no? Dille, ¿cómo está su visor? Mal. Está mal regulado o visor. La próxima vez me deixar ganar. Por favor. Vale, gracias. De nada. Tenemos los resultados. Sí. Vale. Eric ha hecho 3 flechas y ha hecho 4 puntos sobre 30. Muy bien, va a ser la primera vez. Sí. Y declaramos vencedor a Alex con 27 sobre 30. Y rétalo para otra vez. ¿Cuánto tiempo le vas ti? Un año. Un año. Un año tirando. Muy bien, muy bien. Pues muchísimas gracias por haber venido y ya sabéis dónde estamos para lo que queráis. Xa sabedes, campo de tiro e Iroás. Vinde, que aquí hai xente moi maja, están un pouco trucados os arcos, pero polo demais...